Xinzo de Limia dará o pistoletazo de saída 5 semanas de Entroido vindeiro sábado 24 de xaneiro, coa celebración do petardazo. Que contará ca actuación de Henry Méndez e a Orquesta Origen. As orquestras xogarán un papel novo este ano, contando coa actuación da París de Noia domingo Corredoiro. Outra das grandes novidades é a recuperación do Festival da Canción Humorística o sábado 14 de febreiro, cando a Praza Maior volverá a converterse no escenario da sátira, crítica social e a retranca, ao recuperar un certame que outrora marcaba a banda sonora do Entroido. Temos unha programación completísima, como cada ano, se acaso este ano incluso máis. Temos máis de 70 pases musicais, grandes eventos, todos os días teñen a súa temática, a súa especialidade, pero o máis importante é o disfrute da xente, non? O que distingue o Entroido de Xinzo, creo que os que o conocemos sabemos que o xeito de vivir o Entroido a xente en Xinzo, iso é o que nos fai únicos. Nós o único que facemos é por a banda sonora, a organización e, sobre todo, velar por a seguridade. O venres de Entroido acollerá a segunda edición da Festa Glam, un clásico do Entroido antelano, que este ano contará coa actuación de Locomía. As charangas volverán ser coprotagonistas da festa, contando con máis de 25 agrupacións de primeiro nivel e que ofrecerán máis de 70 pases ao longo destas 5 semanas. A música tradicional tamén terá o seu oco coas actuacións de Requinta da Laxeira ou o concerto do grupo folk ou da Baixo, entre moitos outros. Económicamente, turísticamente, pois representa un mes moi importante para a nosa hostelería e para o noso pobo, non? Decir que son máis de 70 pases musicales que vai haber durante todo o Entroido, que veñen orquestas relevantes, e que, bueno, pois que intentamos poñer o que ten que poñer o Concello, porque o Entroido de Xinzo faino, pois, a xente, non? É dicir, a maxia que desperta a sociedade deste Concello é o que fai que este Entroido sexa distinto, sexa apetecible, cada un que ven repite, e non só repite, que suele atraer a máis xente. Este ano o cartel correu a cargo de Francisco Isaac Gómez Abuín, coñecido diseñador gráfico da vila e que esperaba a oportunidade dende hai anos de poder realizalo. Bueno, pois a miña intención este ano, pois, a composición, pois, como se pode apreciar, a figura principal, que é a figura principal do noso Entroido, que é a pantalla, pero, bueno, dándolle outro punto de vista, porque ao final sempre se ve a típica foto, que hai grandiosas fotos, maravillosas fotos,